Boas a todas. Estamos a uns días, unha semana de selectividade do ano 2022 e, como sabedes, na nosa academia gustanos facer simulacros de exame. E estas semanas, pois, estive preparando simulacros de exame parecidos aos que van a caer en selectividade en Galicia, con preguntas collidas de outras selectividades, outras comunidades autónomas, intentando aproximarme, se cadra un poquinho ao que pode entrar en Galicia este ano, e admito que quizáis é un pouco máis complicado do que realmente vai a caer, ou quizá haya cousas que non caian, que isto sí que puxen, o sea, aproximado ao que pode caer. Bueno, como unha persona en concreto non vai a poder vir o próximo día para facer a corrección en clase, pois prefiro facer a corrección en vídeo e que teñades todas disponibles para que o podáis facer. Entón, antes de nada, quero mostrarvos o exame para que as que non o teñades e querades intentalo, pois vexades como é. Este de aquí, fixen estas preguntas, fixadevos, esta sería a primeira pregunta, ahora si queredes podedes parar o vídeo e ilas collendo para facer vos mesmas pois, unha proba do exame, a ver que tal vos sae, e logo si queredes podemos corrixilo xuntas. Fixades esta pregunta 3, pregunta 4, como sabedes hai que coller 5 preguntas das 8 que nos poñen, esta sería a pregunta 5, esa sería letra F. Pregunta 6 de xenética, son 4 bloques, igual que en Galicia. Esta sería a 7 e aquí 7 e 8. Vale, entón, comezamos. Vou non resolver maiormente de forma oral. Non me vou a poñer a escribir demasiadas cosas, a menos que sexa imprescindible. Entón, empezamos co primeiro bloque. 2 preguntas, cada unha vale 2 puntos e van sobre o tema biomoléculas, vale? Augas, sales minerais, glúcidos, lípidos, proteínas ou ácidos nucleicos. Esta pregunta 1 di o seguinte. Observa a figura e responde as seguintes cuestións. Esta sería a figura que temos aquí, claramente, cheo de OHs, pois un monosacárido, vale? Este sería un monosacárido. Non creo que faga falta decir cal é de todos concretamente, pode ser unha glucosa, unha galactosa ou algún deles. Que moléculas representan o monosacárido presente isomería? Sabedes que sí, todos estes carbonos, 1, 2, 3, 4 e 5 son carbonos asimétricos, teñen 14 radicais distintos ao seu redor e, por tanto, teñen isómeros ópticos ou enantiómeros. Co cal, se cambiamos un H de sitio, pues temos un isómero. En concreto, se solo cambiamos un, chamábase epímero, e se cambiáramos todos, pues teníamos ¿cómo era? Vale, ahora sí que non me sale o nombre. Enantiómeros serían cando cambias todos. E isómeros ópticos tiña a outra acepción que se llama diastereoisómeros, ou, bueno, cosas raras. En caso afirmativo, indica que tipo de isomería óptica, ten carácter reductor ou non reductor. Pois sempre que teñamos un monosacárido terá sempre poder reductor, porque este carbono 1, o carbono numérico, ten poder reductor. En disacáridos podía que sí, podía ser que non, en función de se o enlace era mono ou dicarbonílico, e en polisacáridos decíamos que non. Vale, basándote na estrutura química da auga, describe o seu carácter dipolar. Pois hai que saber que a molécula de auga ten unha xeometría angular, que o oxígeno é máis electronegativo que o hidróxeno, e que isto fai que se forme un dipolo, digamos, un dipolo na molécula, unha parte de carga parcial negativa xunto ao oxígeno e unha carga parcial positiva xunto ao hidróxeno. Entón, eso é describir o seu carácter dipolar. Que tipo de interacción se forman entre as moléculas de auga? Pois se forman pontes de hidróxeno e a forza intermolecular que mantén as moléculas de auga unidas entre sí e a que lle confide toda esa serie de propiedades e de funcións nos seres vivos. Unha pregunta, na miña opinión, bastante sinxela. Vamos ca dúas. Dada a estrutura da figura, responde as seguintes cuestións. Que tipo de biomolécula é? E razón de resposta, pois temos aquí un nucleótido, fixadevos, pentosa, base nitroxenada e ácido fosfórico, vale? De que macromolécula, bueno, concretamente, como temos dous con OHs, é un ribonucleótido, pero isto xa é de calidad. Se vedes que aquí hai só un hidróxeno, é unha desoxirribosa e, por tanto, desoxirribonucleótido. Este sería un ribonucleótido. De que macromoléculas pode ser monómero? Aquí creo que falan en xeral os nucleótidos, así que ADN ou ARN. E a función de cada unha delas, ADN conter a información xenética no núcleo e transmitir a descendencia, e ARN depende se é mensaxeiro transportar a información do núcleo aos ribosomas, se é ARN transferente levar os aminoácidos aos ribosomas, se é ARN ribosómico formar os propios ribosomas, e ARN nucleolar formar o nucleolo dentro do núcleo. Nomea que tipo de enlace formarían entre dúas moléculas deste tipo, fosfodiéster, e representa. Pois recordade máis ou menos, vamos a facer un pequeno esbozo. Se aquí temos a outra pentosa coa outra base nitroxenada, poñamos aquí base nitroxenada, pois aquí sale un ácido fosfórico que ven aquí co seu P, co seu O, e isto, un destes OH se une con un destes e basicamente se verá unha molécula de auga e se queda este P unido a un oxígeno aí e, bueno, basicamente sería algo así, vale? Aproximadamente sería unha cousa así. Por aquí quedaría o extremo 3', OH, que é o extremo 3', e aquí arriba estaría o extremo 5', porque o ácido fosfórico sae do carbono 5.
Bueno, en xeral, un poquinho saber esas representacións así por riba. Define os seguintes conceptos. Enzima. Que era unha enzima? Pois era unha proteína con unha función de catalizar reaccións químicas. Vale? Enzima serían proteínas con unha función específica que disminúen a enerxía de activación de certas reaccións químicas do metabolismo das células e facilita que ocurran a unha velocidade moito máis rápida. Centro activo é unha zona da enzima onde se adire ao substrato, unha zona que ten unha forma específica que se adire perfectamente ao substrato. Que é unha coenzima? Pois unha partícula non proteica, unha molécula non proteica que participa nunha holoenzima, unha enzima desta que están formadas por unha parte proteica ou a poenzima e a parte non proteica que sería a coenzima. E un grupo prostético é un tipo de coenzima que está unido por enlace covalente permanentemente a esa holoenzima. Podría ser o grupo hemo, o grupo o ferro, que está unido, por exemplo, na hemoglobina, que é unha proteína. Vale, entón, ese tipo de cousas, sabelas. Vamos que a pregunta 3, que esta xa vai do segundo bloque da célula e metabolismo. Di, razoa, se as seguintes afirmacións son certas ou non. As células dos organismos quimioheterótrofos, menudo palabreja para decir o que heterótrofos, o sea, nós temos enerxía a base de enerxía química de moléculas orgánicas que consumimos. E a pregunta, as células dos organismos heterótrofos, protozoos, bueno, animais, o que sea, son sempre aerobias? E temos que recordar que non, unha cousa é ser heterótrofo, que te alimentas de materia orgánica, e outra é que seas aerobio. Cando tes oxígeno, faz a respiración celular nas mitocondrias, o ciclo de Krebs, e fosforilación oxidativa e todo eso, pero se non hai oxígeno, hai organismos que son anaerobios, estrictos ou facultativos, e entre eles destacar, por exemplo, os lévedos, as levaduras, como Saccharomyces cerevisiae, ou algunhas bacterias como Lactobacillus, que fai fermentación láctica. Fermentación é unha ruta catabólica, o sea, para organismos heterótrofos, pero non require de oxígeno, como ese último aceptor de electróns da fosforilación oxidativa. Vale. A fotosíntese e a respiración celular son mutuamente excluintes. Unha célula que fai a fotosíntesis non respira? Pois totalmente falso. As células vegetais, sin ir máis longe, teñen mitocondrias e cloroplastos. Fan a fotosíntese, pero tamén fan a respiración celular para aproveitar esa glucosa que sintetiza. Que máis? A forza protón motriz impulsa a síntesis de ATP. Pois sí, isto é correcto. Ese gradiente que se vai xerando a base de bombear protóns a un lado da membrana dentro, por exemplo, das mitocondrias ou da membrana tilacoidal, vai acumulando ese gradiente de protóns e esa forza de, cando queren pasar a favor de gradiente, pasan pola ATP sintetasa e aí se fabrica o ATP, co cal é correcto. E este segundo apartado observa a seguinte reacción, ou as seguintes reaccións, e indica que proceso metabólico, de que proceso metabólico se trata e de onde provén o ácido pirúvico. Entón, que temos aquí? Un ácido pirúvico que perde un carbono, se descarboxila, se forma acetaldehído e despois o NADH pasa a NAD, estáse oxidando a NAD+, e se forma etanol, alcohol. Entón, que temos aquí? Pois unha fermentación alcohólica. O ácido pirúvico degradase a etanol para rexenerar este NAD e poder seguir facendo que? A glucólise. A glucólise, que é a rotura da glucosa que ocorre no citoplasma e que gasta NAD e o converte en NADH. Bueno, neste caso gástase porque logo ese NADH non ten ningunha ruta de destino, xa que ao non haber oxígeno, pois non se pode facer a fosforilación oxidativa. Entón, basicamente, isto é unha fermentación alcohólica e o pirúvico procede da glucólise. En presencia de oxígeno, que ocurriría co ácido pirúvico? Pois o ácido pirúvico non pasaría por esta ruta metabólica de fermentación na que se saca moi pouco ATP, realmente aquí ningún, e na glicólisis 2 ATPs, o ácido pirúvico, en presencia de oxígeno, vai á mitocondria, onde se fai a respiración celular. Entra, bueno, descarboxílase, entra en forma de acetilcoano, ciclo de Krebs, formanse un montón de, pues eso, ácidos nucleicos con función metabólica, tipo NADH, FADH, más H+, bueno, y algo de ATP, y luego fosforilación oxidativa, etcétera, etcétera. Bien, entón eso hai que telo moi claro. Segunda pregunta sobre célula. Pois en este caso, enunciar a teoría endosimbiótica, sabedes que lles encanta, e recordar que mitocondrias e cloroplastos teñen un orixe evolutivo simbiótico, é dicir, eran bacterias que facían a respiración celular ou a fotosíntese que acabaron vivindo en simbiosis dentro da propia célula eucariota e como bacterias que eran antigamente teñen unhas características que os definen, que avalan esta teoría, que son unha doble membrana, a súa propia, máis a célula eucariota na que entraron, teñen o seu propio ADN e teñen ribosomas 70S, que son os ribosomas propios de bacterias, co cal está bastante claro que eso é así. Indica como se denomina e explica en que consiste o proceso que se representa na imaxe. Está un pouco dudoso, porque non se sabe moi ben
neste proceso cal é o interior celular e cal é o exterior. A mí me dá a sensación de que o interior celular é a parte de fora, pero podría non selo, vale? Temos aquí, as dúas interpretacións son válidas. Si o interior celular fora esta zona de aquí, que vamos a representar aquí con vermello, si isto fora o interior, bueno, isto non foi vermello, si isto fora o interior, e isto é exterior celular, aquí o que estamos tendo é unha endocitose, unha deformación da membrana plasmática para introducir en unha forma de vesícula endocítica pois certas partículas do exterior, en este caso poden ser líquidas ou calquer cousa. Se fora ao revés sería unha exocitose, vale? Simplemente te deron conta. En que se diferencia este proceso de a fagocitosis? Porque a fagocitosis se encarga de incorporar no seu interior partículas sólidas. Aquí deberíamos ter visto, se fora unha fagocitosis, pois unha especie de bacteria ou fragmento de comida sólido, algo máis sólido que aquí non se ve demasiado. Entón, me parece que por iso non é unha fagocitosis. Explica en que consiste o transporte activo, xa pasando desto, este é un transporte con deformación de membrana para moléculas ou sustancias moi grandes, pero para moléculas pequenas utilizamos transporte activo e transporte pasivo que é a través da propia membrana, no caso do activo gastando ATP e no caso do pasivo sin gasto de ATP con ou sin proteínas de por medio. En pasivo está a difusión simple, que a través da propia membrana, oxígeno, CO2, cosas así dese tamaño pequeno, auga, e transporte pasivo facilitado, difusión facilitada, que fan as permeasas ou as proteínas canal, que permiten que pasen a través das proteínas esas sustancias. Transporte activo, pois as típicas bombas, como a bomba sodio potasio, que gastan ATP para bombear en contra de gradiente ou acumular en contra de gradiente pois un ión ou calquera outra partícula. Entón, bueno, moi sinxelas, pero que telas moi claras, vale? Estas son cosas típicas que pregunto. Pasamos a outro bloque. Este bloque de xenética e está tanto xenética molecular tipo replicación, transcripción e traducción, como xenética mendeliana, ejercicios de alelos e tal. Nesta pregunta 5 temos unha parte de cada. Pregunta 5.1 é teoría da parte de xenética mendeliana, un pouco de xenética en xeral. Explica a diferenza dos seguintes pares de conceptos. Xen, alelo. Cal é a diferencia entre un xen e un alelo? Vamos a decir o que é un xen e o que é un alelo. Un xen, unha rexión do ADN que codifica información, ten información para codificar unha proteína concreta que logo determina un carácter determinado. Esa rexión do ADN que codifica esa proteína é o xen. E o alelo é cada unha das variantes que pode presentar ese xen dentro dunha poboación. Por exemplo, todos temos o xen de cor de ollos, pero temos alelos distintos, alelo marrón, azul, o que sea. A mayúscula, a minúscula son distintos alelos dun determinado xen. Vamos que a ver. Xen autosómico, xen ligado ao sexo. Entón, sabedes que nos cromosomas que temos, algúns determinan o sexo do individuo, se eres home ou muller, e nos outros non determinan o sexo do individuo. Na especie humana hai 22 pares de cromosomas que non determinan o sexo, e o par 23, que é o XY ou XX, que ese sí que determina o sexo do individuo. Pois ben, un xen autosómico é aquel que está situado nun dos cromosomas, ou nun dos pares de cromosomas que non determinan o sexo do individuo. E, pola contra, o xen ligado ao sexo é aquel que está nese par de cromosomas que sí determinan o sexo e, en concreto, na rexión non homóloga desos cromosomas. Para que me entendades, o cromosoma X, digamos, que ten esta forma e esta forma é o do Y, e así a grosso modo, a Y lle falta esta parte que se corresponde con isto de aquí. Estos alelos, os xenes que estén por aquí dentro, os alelos destos xenes que estén por aquí, non teñen homólogo no cromosoma Y. Vale? Esos serían os xenes ligados ao sexo, porque os cromosomas Y, neste caso, pois non os teñen. Entón, pois os homes, no caso da especie humana, só teñen unha copia dese alelo e, por tanto, pois teñen máis tendencia a padecer daltonismo, hemofilia e todos estos. Introns e exons, vale? Pois sabemos que en eucariotas o material xenético non todo codifica aminoácidos e proteínas, sino que hai rexións que son os introns que están intercaladas entre os exons, pois que non codifican para nada, non codifican nada. Entón, cando se fai a transcripción do ADN, se transcriben tanto os exons útiles como os introns inútiles e despois se madura ese transcrito primario a transcrito secundario cortando os introns e pegando os exons entre sí, formando ese transcrito secundario que xa só ten información útil. Entón, intrón, rexión do ADN que non codifica información para fabricar unha proteína e exón, a que sí. En eucariotas, porque as procariotas non teñen introns nin exons. Todo exón, todo é útil. Vamos a este dibuixinho de aquí. Observa o seguinte esquema e responde que proceso biolóxico representa. Claro, eu vexo así xa o sei, pero como podedes vos saber que proceso representa? Pois os típicos son replicación, transcripción ou traducción. A ver, o que vemos aquí é basicamente, bueno, algunha das cosas vos vai dar pistas. Por exemplo, aquí hai un AUG, aquí hai cousas pegadas a este fío e esas cousas están saléndolles aquí algo por fora. Entón, que son estas cousas? Pois temos ribosomas, cada unha destas é un ribosoma. Este fío negro é o ARN mensaxeiro que trae información, empezan a UG e acaban UAA,
e vemos a subunidade grande e a subunidade pequena dos ribosomas, e isto que sae daqui son as proteínas. En concreto, si temos que decir que o proceso biolóxico é a traducción, a partir dun fragmento de ARN mensaxeiro, fabricar unha proteína, e as estruturas sinaladas con letras son A, ARN mensaxeiro, B, subunidade grande do ribosoma, C, codón de iniciación, son as primeiras 3 letras que fan que se empece a iniciación do proceso, ahora explicamos un pouco máis, D, codón de terminación, E, proteína, e F, polirribosoma, porque isto é o típico, un ARN mensaxeiro non se traduce solamente unha vez, se van colocando ribosomas un tras outro e se fabrican moitas veces esa proteína. Entón, iso chamase polirribosoma. Ahora, citar as fases do proceso e definirlas brevemente, vamos a decir as 4 fases. Realmente hai unha que é extra, que é activación dos ARNs transferentes. Os ARNs transferentes transportan os aminoácidos para fabricar a proteína, e os ARNs transferentes teñen que coller o aminoácido antes de vir ao ribosoma. Eso gasta ATP e iso é a activación dos aminoácidos. Dos ARNs transferentes. Despois, primeira fase, iniciación. Cando topan un codón de iniciación, a UG, colócase un ARN transferente con metionina, ensámblase as dúas subunidades do ribosoma, a subunidade grande e pequena, e empeza a terceira fase, que sería a elongación. O ribosoma vaise desplazando e vai lendo cada 3 codóns e colocando un ARN transferente, formando un enlace peptídico e desplazándose a continuación. Algúns ARN transferentes van saindo, outros van entrando. Decidídose un pouco coas vosas palabras, non fai falta explicar en grandísimo detalle, non fai falta falar dos sitios EPA do ribosoma, etc. Se é unha pregunta como esta, non hai que dicir nada máis. E a elongación vai continuando hasta que chega un codón de terminación donde se coloca un factor de terminación que fai que se desensamblen as subunidades do ribosoma, se separa o ARN mensaxeiro da proteína do ribosoma e xa está. E se acaba aí a traducción. Vale, pois esa sería a pregunta 5. Vamos que a 6. A 6 é de xenética, co cal creo que vamos a ter que escribir un pouquiño, pero algún se fan razonando. Puxena neste simulacro de examen bastante teórica. Fixadevos nesta primeira parte que di: indica se as seguintes afirmacións son verdadeiras ou falsas, justificando a resposta. Que un alelo sexa dominante ou recesivo depende de se é herdado da nai ou do pai. Isto, para empezar, é un non. O sea, os alelos dominantes poden vir da nai ou do pai indistintamente. O sea, que isto non ten que ver. O único que podría vir solamente do pai é o cromosoma Y no caso da especie humana, que non se pode pasar nunca a tua nai, pero pode haber alelos dominantes ou recesivos que te veñan de calquer lado. Co cal é basicamente decir que non, porque isto non vai así. Podes herdar un carácter dominante do teu pai ou da tua nai indistintamente e viceversa. E os recesivos igual. Vamos ca opción B. Un home cuyo grupo sanguíneo sexa B, entón, un grupo sanguíneo, recordade que herdanza codominante. Pode ser IB e B, este pode ser un dos seus posibles, ou pode ser IB e 0, porque o 0 era recesivo con respecto ao A e ao B. Entón, un home de grupo sanguíneo B pode ter estes dous xenotipos distintos. E unha muller con grupo sanguíneo A, pois o grupo sanguíneo A igual, pode ser homocigótico ou heterocigótica. Poden ter un fillo con grupo sanguíneo 0? Pois sí, efectivamente. Si son os dous heterocigóticos, teñen IA e 0 e IB e 0, pois cando se faga o cruzamento, pode ser que se vaya este alelo con este e se forme un individuo con grupo sanguíneo e 0 e 0. Tamén están os resto de opcións, pode ser de grupo AB, B ou A. Son os 4 cruces posibles. Apartado C. A cor das flores dun anxiosperma, o sea, plantas que se reproducen de forma sexual, está determinado por 2 alelos con herdanza intermedia. Herdanza intermedia quere decir que ningún é máis caro ao outro, sino que se manifestan simultaneamente e dan lugar a un fenotipo intermedio entre os outros dous. E ben, significa isto que as plantas RR, dúas mayúsculas, teñen flores vermellas, as plantas RR minúscula teñen flores blancas, e, polo tanto, as plantas heterocigóticas, R mayúscula, R minúscula, teñen flores, e aquí está o fallo. Non poden ser vermellas. Se son heterocigóticas, as flores terán un fenotipo intermedio entre vermello e branco, o sea, máis ben rosa. Vale? Así que aquí no. As plantas terían follas rosas, así que esta sería falsa por esta cuestión de aquí. O resto eran B verdadeira e A falsa tamén. Vale, eso con respecto ao primeiro apartado, que era así un pouco de teoría, por saber si controlabades herdanzas de tipo codominante, grupos sanguíneos, as de sempre, ¿no? Pero aquí temos outra máis. Esta sería a seguinte pregunta. Di así: nun grupo de individuos detéctase que nas súas células xerminais, que son os gametos, células xerminais son espermatozoides óvulos, pois sufren unha meiosis alterada na que non hai recombinación xénica durante a profase 1. Que quere dicir isto? Vale, recordade, na meiose, primeiro se separan os pares de cromosomas homólogos e logo as cromatidas de cada un.
Pois ben, na profase 1 ocurre algo extra, que son os sobrecruzamento. As cromátidas de cromosomas homólogos intercambian cachos entre sí para ter 4 cromátidas distintas e así ao final salgan 4 células fillas todas diferentes. E a maior diversidade xenética posible. Pois ben, neste grupo de células, a meiosis está alterada e non hai recombinación xénica durante a profase 1, é dicir, as cromátidas de cromosomas homólogos non intercambian fragmentos entre sí e, por lo tanto, en cada cromosoma as dúas cromátidas siguen sendo exactamente iguais, son dúas copias iguais. Entón, as células haploides, que só teñen un cromosoma de cada, resultantes desa meiose, son xenéticamente idénticas entre sí? Pois fíxate. Ao separarse o par de cromosomas homólogos, te pode tocar un ou outro, ¿no? Entón xa poden ser diferentes entre sí porque pode que sea heterocigóticos para ese carácter e xa te toquen alelos distintos. E logo, na segunda parte da meiosis se separan as cromátidas, pero agora esas cromátidas sí que son iguais. Por lo tanto, estas dúas células van a ser igual que estas dúas células de aquí. Hai diversidade genética, pero non tanta como antes, non salen 4 células fillas distintas, sino que estas dúas son iguais entre sí, e estas dúas son iguais entre sí porque non haber recombinación xenética en estes cromosomas, as dúas cromátidas son exactamente iguais. A recombinación xenética fai que haya 4 cromátidas distintas e entón, cando se separan ao final, pois sean todas distintas. Entón, xenéticamente idénticas entre sí, pois 2 a 2 sí que son xenéticamente idénticas entre sí. A descendencia resultante do apareamento destes individuos entre sí mostrará variabilidade xenética? E ollo, sí que mostra variabilidade xenética, porque só polo feito de que en cada par de cromosomas homólogos te pode tocar un ou outro, xa crea unha casuística bastante grande de diversidade posible de alelos que te poden tocar ou xenes que te poden tocar. Entón, si hai variabilidade xenética, non hai tanta como podería haber se houbera un sobrecruzamento. Sinala se esta frase é verdadeira ou falsa. A descendencia dunha parella que padece unha enfermidade hereditaria dominante, vale? Unha parella que teñen os dous un fenotipo dominante, necesariamente padecerá esa enfermedade. A descendencia dunha parella que padece unha enfermidade dominante ten que ser seguro 100% padecer esa enfermedade tamén, pois hai un caso no que non, porque fixadevos, pode ser que os dous teñan, poñamos que A mayúscula é a enfermidade e A minúscula é, pois non ter a enfermidade. Pode ser que os dous sexan dominantes, entón só hai un alelo posible de cada un dos dous e iso fai que todos obviamente sigan sendo enfermos, ¿no? En este caso, todos os seus fillos padecerían a enfermidade. Pode ser que un dos dous sea heterocigótico ou heterocigótica. En este caso, bueno, creo que sigue habendo aquí solo un alelo a mayúscula e ainda que aquí haya dous alelos distintos, en cada meiose te pode tocar un cromosoma ou outro dos dous homólogos, pois salen o 50% coa enfermidade, homocigóticos, e o outro 50% sin enfermidade, digo, coa enfermidade, pero heterocigóticos. Entón, aquí sigue habendo 100% de descendencia con enfermidade. De momento parece verdadeira a frase que din, a descendente dunha parella que padece unha enfermidade hereditaria dominante necesariamente padece esa enfermidade. Hasta aquí parece que sí, pero, moi sinxelo, se vemos que os dous son heterocigóticos, non fago o cruce enteiro, pero hai unha posibilidade de que se xunte o alelo A minúscula co alelo A minúscula e que unha parte, ainda que sea pequeno, 25% da descendencia, teña este xenotipo. E este xenotipo sí que é estar sano, en este caso. Co cal, esta frase era falsa. Vale. Moi ben, entramos na última parte do exame, que son estas últimas dúas preguntas de bloque en microorganismos, biotecnoloxía, sistema inmunitario e aplicacións. Vale. Temos esta pregunta 7 que di o seguinte. Observa o seguinte esquema da estrutura dunha bacteria, unha célula procariota, nomea as partes marcadas con un número e indica, polo menos, unha función de cada unha delas. Entón, vamos con isto, cas partes. Que son? Pois parecen os cilios, función, mobilidade celular, para moverse por un líquido. O 2, se te digo a verdad, non teño moi claro que é o 2. A verdad non sei que é exactamente o 2. Dentro das bacterias non hai orgánulos, o único que hai pois, son ribosomas, así que podría ser ribosomas unha das opcións. Tamén podría haber plásmidos, que son ADNs circulares, pero me parece que eso é outra cousa aquí. Estas pliegues son mesosomas, así que, bueno, das opcións que me dan, creo que vamos a ter que poñer ribosomas. Quizás son ribosomas que están sintetizando proteínas ou algo así, non estou moi seguro. O 3, flaxelos, bueno, ribosomas, sintetizar proteínas. 3, flaxelos, mobilidade celular. 4, parece que a membrana interna, pode ser a membrana interna, pode ser a parede bacteriana, gram negativo, gram positiva, ou se fora a parte externa cápside, cápside glucídica, ollo, son glúcidos os que forman esa cápsula, non proteínas, esos son os virus. E o 5 parece o viroide. Membrana, bueno, membrana función de permeabilidade selectiva, deixar pasar unhas sustancias e outras non, catálisis de reaccións que ocorren na membrana, bueno, ten moitas funcións. E o 5, pois, nucleoide, ou material xenético, ADN, contén a información xenética para sintetizar as proteínas.
creo que eso podría valer. Non estou seguro do 2, pero creo que podría valer. Indique o tipo de recombinación xénica, xenética, ao que corresponden os seguintes procesos. E isto estamos falando de como as bacterias producen diversidade xenética. Pois o producen intercambiando plásmidos entre sí, intercambiando material xenético. Xa que só fan mitose e nunca fan meiose, pois esta é a única forma que teñen de xerar diversidade xenética. Había 3 formas de reproducción parasexual en bacterias, ou isto que nos están preguntando, que eran conxugación, transducción e transformación. E cal era cada unha delas? Vamos a ver. Entón, unha bacteria F+, que ten un plásmido que a outra non, se une a unha bacteria F- mediante un ponte citoplasmático, un pili, e se transfire un factor F, un plásmido. Eso era conxugación. Un fragmento de ADN dunha bacteria morta penetra directamente nunha viva, tras evitar a digestión do citoplasma, incorporase o ADN da bacteria viva. Isto era transformación. Verter ADN no medio e collelo directamente do medio. E un bacteriófago, un virus, incorpora xenes da bacteria que infecta durante o ciclo lítico e os transfire a outras bacterias cando as infecta. Un error para o virus, pero consigue aumentar a diversidade xenética en bacterias. Isto sería transducción, vale? Conxugación, transformación e transducción. E este apartado, 7.2. A ampicilina é un dos antibióticos utilizados para combater infeccións bacterianas en humanos, xa que actúa impedindo a síntesis de peptidoglicanos. Peptidoglicanos, de que vos ten que sonar isto? Pois os peptidoglicanos eran unha glucoproteína que formaba parte das paredes bacterianas, gran negativa ou gran positiva. En máis abundancia, nas grans positivas, tiña unha parede moi gorda de peptidoglucanos, e nas gran negativas era unha fina con 2 bicapas. Entón, este antibiótico impide que se sintetice peptidoglucanos. Por que este antibiótico tan efectivo para combatir as bacterias non afecta as células do enfermo? Porque as bacterias son células procariotas con parede bacteriana de peptidoglucanos e as células do enfermo son células eucariotas animais que non necesitan os peptidoglucanos para esas paredes e, por tanto, viven perfectamente sin eso. Así de sinxelo. Iso justificar a resposta está feito. O uso continuado dun antibiótico frente a unha bacteria provoca que a bacteria desenvolva resistencia ao antibiótico. Por qué? Por selección natural. Ti cando lle suministras un antibiótico a unha poboación de bacterias, morren todas, pero se algunha delas, polo que fora, por unha mutación, por un plásmido que ten que o resto non, sintetiza algunha proteína que a fai máis resistente a ese antibiótico, esa bacteria sobrevive e pronto a descendencia de toda esa bacteria toda é resistente a ese antibiótico. O sea, que ao paso de varias xeracións ti provocas que ocurra a selección natural cara a que tipo de bacterias, cara a aquelas que son máis resistentes ao antibiótico. Entón, pouco a pouco, pues, van as mutacións acumulándose, mutacións que lles permiten defenderse dese antibiótico. E vamos que a pregunta 8, que é directamente do sistema inmunitario. Explique brevemente que son as inmunoglobulinas, esos son os anticorpos, a súa estrutura xeral e indica o tipo de células que as producen. Vale, falamos de inmunoglobulinas. Entón, os anticorpos, pois que son proteínas globulares con función inmunitaria. Básicamente se adhiren por unha rexión variable aos antíxenos e facilitan o seu recoñecemento por parte de outras células do sistema inmunitario, como os macrófagos, neutrófilos, etc., para a súa eliminación. Entón, son proteínas globulares con función inmunitaria. A súa estrutura, pois basicamente están formadas por dúas cadeas longas e dúas cadeas curtas, vale? Dúas cadeas heavy de pesado e dúas lixeiras, light. Ten despois unha rexión constante, que esta cambia de forma cando se adire alguén a esta rexión variable. As rexións variables que estaban por aquí son onde se adire ao antíxeno, epitopo, parátopo, algo así. Hai que mirar o que era eso exactamente. Esas rexións variables e as rexións constantes. Tamén ten glúcidos por aquí salindo, hai algún glúcido por aquí, son realmente glucoproteínas, e hai uns enlaces bastante fortes que son os pontes disulfuro que manteñen pegadas as cadeas entre sí. Pontes disulfuro, que son destas que manteñen a estrutura terciaria das proteínas, entre outros. Pois ben, máis ou menos isto é a estrutura dun anticorpo. Que tipo de células as producen? Pois son producidas por as células plasmáticas, que non son máis que un tipo de linfocito B especializado en fabricar anticorpos no momento dado. Cita 2 tipos de inmunoglobulinas. Isto xa non hai que sabelo, pero bueno, hai inmunoglobulinas G, inmunoglobulinas M, inmunoglobulinas I, diferentes tipos. Explica brevemente as características delas. Aquí me pillades, porque ahora mismo nas características destas pues non as sei en detalle, pero bueno, sei que algunhas son máis abundantes na resposta primaria, outras máis abundantes na resposta secundaria, etcétera, etcétera. Podedelo mirar e tal e sabedelo. En xeral en Galicia non suelen ir a tanto detalle, non van a preguntar os tipos de inmunoglobulinas. Por último, pregunta 8.2, unha deficiencia en macrófagos afectaría a defensa innata e adquirida dunha persoa. Explica por qué e de que forma o faría. Pois ben, espero que todas vexades como afectaría isto a defensa innata. Defensas innatas, defensas inespecíficas, aquelas coas que nacemos e que funcionan en xeral para calquer tipo de antíxeno,
Pois depende en gran medida destas resposta celular dos macrófagos, neutrófilos, natural killers, outro tipo de células que son capaces de ir diferenciando o propio do extraño polas proteínas e os glúcidos que teñen as membranas as células. Vale, en xeral, os macrófagos son esenciais, por tanto, para a resposta innata, porque son eles os que se encargan de detectar antíxenos e de eliminalos con fagocitosis. Entón, por que tamén son importantes na resposta adquirida e, por tanto, unha deficiencia en macrófagos impediría un pouco a resposta adquirida? Porque na resposta adquirida os macrófagos son un papel clave, un papel doble realmente. Presentadores de antíxenos, primeira cuestión, porque os linfocitos T non son tan valientes como ir ali onde está o antíxeno e prefiren que sea un macrófago que se coma o antíxeno e lles presenta as proteínas na súa membrana no complexo de histocompatibilidade maior e así ven se os seus anticorpos pues, os detectan ou non. Entón, presentan os antíxenos aos linfocitos T. E segundo, cando os linfocitos T detectan a presencia dese antíxeno e o confirman con os linfocitos B, os linfocitos T volven a activar os macrófagos e estes agora se encargan de eliminar a esos antíxenos que agora están rodeados ou pegados de anticorpos específicos que se adhiren a eles e que facilitan a súa detección por parte dos anticorpos de dos macrófagos e outras células do sistema inespecífico. Vale, entón, é recoñecer que os macrófagos xogan un papel crucial tanto nunha resposta como na outra. Pois ben, isto foi o exame. Espero que vos fora de utilidade para repasar un poquinho e ver que tal vades para de cara a selectividade. E nada, simplemente pues, darvos as gracias polo voso tempo, darvos moitos ánimos para enfrentar a asignatura pouquiño a pouco, non vos agobiedes, como sempre, levadeo con calma e intentade, pois, eso, xestionar ben o tempo para ir pues, repasando un pouco as cousas. Estas últimas semanas xa é unha cuestión de repasos xerales e un pouco por riba todo, e non fai falta que agora vos poñades a aprender cousas que ainda nunca virades en detalle. Y tal y como era el modelo de examen, por lo menos en 2022, recordad que siempre podéis dejar alguna parte sin mirar de todo, porque te desuelto preguntas para elegir 5. Nada más, fue un placer, vémonos en otro vídeo, que vaya todo muy bien. Chao, chao.